Danse a man, pasea polo seu porto mariñeiro, respira a brisa da ría de Arousa e deixate sorprender polas súas praias tranquilas e miradoiros únicos. Cultura, historia e sabor atlántico nun só lugar. Este verán, vive Rianxo, é unha mensaxe do Concello de Rianxo. Este verán vive Rianxo, porque chegará o verán, chegará o verán. Alcalde do Concello de Rianxo, Julián Bustelo, benvido novamente a este estudio. Que tal? Moi bons días. Esta inserción resume así en poucos segundos a esencia do Concello de Rianxo? Un pouco mariñeiro, un pouco de tradicións, non? Sí, bueno, paisaxes, praias, cultura, efectivamente, pero en todo caso, a quen nos escoite, o que lle recomendo é que nos visite, que non se fíe do que lle podemos contar, senón que nos visite, efectivamente, este verán ou cando teña ocasión para descubrir todo eso canto desemos que ten Rianxo, que ademais é verdade. Empezamos por aí xa, polo reclamo, por ese tempo xa de lecer que queremos disfrutar das praias, da gastronomía, visitar recunchos do Barbanza como pode ser Rianxo. Destínanse moitos recursos das políticas locais a captar turista en algún formato concreto, de algún metodoloxía concreta ou... Bueno, nós temos que reconocer, en todo caso, nos falo en particular de Rianxo, pero tamén no conxunto da Mancomunidade, do Barbanza, temos que reconocer que partimos con ventaxas sobre outros territorios e, son, como comentaba antes, enclaves, paisaxes que se venden por si sós, non? Por decirlo cunha expresión, pero en todo caso a través desa propia mancomunidade, a través de que máis recursos se destinan os catro consellos que a compoñemos para esa promoción que levamos a cabo durante todo o ano, ben físicamente en distintos foros, en Fitur estivemos fai uns meses, estaremos próximamente tamén en Madrid tamén nun evento con distintos operadores turísticos para falarlos do noso territorio, pero despois tamén, evidentemente, cada consello de maneira separada leva a cabo investimentos tanto de, como pode ser publicidade, etcétera, como tamén outro tipo de investimentos en infraestructuras, en dotar tamén dos recursos dos servizos necesarios aqueles espacios máis concurridos, non? Agora, neste tempo que ven de verán, temos que pensar en que os paseos estén adecuados, estén seguros, que as praias estén limpas, que estén seguras e vixiadas tamén con persoal de socorrismo, por tanto, incrementase o número de efectivos con esa finalidade, incrementase, por suposto, tamén os recursos que se destinan a que todo estea ben. Son moitos recursos, pero tamén estamos moi contentos de que moita xente nos visite todos os anos e que haxa ese ambiente tan fantástico que temos cada ano ali en Rianxo. Hai un denominador común de xente que visita o Barbanza e máis especificamente Rianxo. Somos os galegos, somos os da capital que nos achegamos, veñen de turismo internacional. Quen soe visitar? Tedes citas, cifras e datos? Sí, temos cifras, non recordo con exactitude, non? Neste momento, pero en todo caso sigue habendo un turismo nacional que é o fundamental, sobre todo do centro da península, Madrid, Valladolid, etcétera. Estamos vendo que cada ano son máis as persoas do norte que nos visitan tamén, zona de Cantabria, zona do País Vasco, etcétera. E existe tamén, por suposto, ese turismo internacional, non? Pero en todo caso o turismo do que máis temos é da propia comunidade, tamén turismo nacional, xente que ven buscando eses recursos vinculados ca praia, vinculados con paseos agradables a través da natureza e buscando tamén esa tranquilidade, esa hospitalidade que povos como Rianxo ofrecen para disfrutar dunha temporada de vacacións tranquilos, coa familia, etcétera. Falou o alcalde de Verán e de Madrid competindo con Sanxenxo. Bueno, rivalidade sana, Sí, ademais, nós, en todo caso, que dende o conxunto da mancomunidade o que buscamos por suposto, poñer encima da mesa os nosos recursos e reclamar que sexan cada vez máis as persoas que nos visitan, pero en todo caso non buscando competir con ninguén, nin tampouco buscando convertirnos en ningún
punto masificado como pode haber por aí en outros sitios, non? Queremos que se manteña a esencia do que temos e queremos que a xente que nos visite, que ademais o fai buscando esa tranquilidade, buscando esas vacacións para descansar, para disfrutar da familia, pois que o poida seguir facendo e que non nos visiten fuxindo do estresa da masificación e que o que se atopen no noso destino sexa o mismo, non? Nese sentido, pois, efectivamente, queremos destacar, pero sin volvernos tolos, non? Son praias protegidas, son praias seguras, hai un traballo específico para que non ocurra nada desagradable? Bueno, como comentaba, ahora durante os próximos, bueno, xa o fixemos, non? Nas últimas semanas, xa antes da Semana Santa, pois houve que facer un importante traballo de limpeza de todos os areais, de asegurar unha serie de elementos do mobiliario urbano do entorno dos areais, que se viron, por suposto, moi prexudicados polo que foi ese inverno tan duro que tivemos, e ese traballo terá continuidade nas próximas semanas, evidentemente, con reforzo de persoal a través de distintas convocatorias as que accedemos, persoal específico para traballos de limpeza dos areais, pero tamén esperamos seguir tendo ese persoal ocupado da seguridade e da vigilancia, non? En Rianxo houve un tempo no que era raro ou incluso, bueno, directamente non había socorristas nas praias. Nesta legislatura estamos conseguindo que haxa polo menos un dos areais que conte con esa vigilancia. O noso objetivo é cubrir o conxunto dos nosos areais, dos que están declarados como zonas de baño pola Xunta de Galicia, pois que teñan esa protección, pero en todo caso o que non queremos é dar pasos atrás, manter o que vimos tendo, e se podemos ampliar, fantástico, e se temos que manternos aí e esperar a nos próximos, pois así o faremos. Empezou encontros coa veciñanza que se chama encontros co alcalde, porque evidentemente son os veciños e veciñas os que se atopan con vostede, se reúnen, supoño que plantexará un pouco as actuacións levadas nesa zona que se visita e escoitará tamén as peticións. Que lle están contando? Xa comezou, non? Con estas citas. Sí, en todo caso, isto é unha iniciativa que é un compromiso que tiñamos cos veciños e coas veciñas, e así o manifestamos na anterior campaña electoral, non? Para demostrar isto que moitas veces se nos afea aos representantes públicos de solo vides cada 4 anos a plantear unha serie de cuestións, non? Nos dixemos que eso non iba a ser así, que íbamos visitar todas as parroquias de maneira periódica. Non só estamos visitando todas as parroquias, senón que incluso dentro da mesma parroquia estamos facendo 2 ou incluso 3 visitas, sí. Indo tamén a eses puntos un pouco máis afastados do que o centro da parroquia, por chamalo de alguna maneira, non? Empezamos esta nova xeira, xa van unhas cantas, pero empezamos esta nova xeira a semana pasada, tivemos xa os 2 primeiros encontros. Hoxe mesmo estaremos na parroquia do Araño, ás 8 da tarde, o xoves, estaremos na Vacarisa, dentro da parroquia de Isorna, tamén tendo estes encontros. Uns encontros, como dis, que están orientados a trasladar un pouco cales foron as actuacións que se levaron a cabo máis recentemente, sobre todo aquelas outras que están por vir, que temos encima da mesa para desenvolver, pero sobre todo para escoitar aquilo que os veciños nos queren trasladar, non? Ben sexa propostas, ben sexa reclamacións, queixas ou calquera cuestión que nos queran trasladar de maneira directa. Saben todos os veciños e veciñas que, somos en todo caso un goberno accesible, que teñen ocasión de trasladarnos o que queiran a través de múltiples canles, múltiples foros, directamente no Consello, todas as semanas recibo en torno a 20 persoas. En todo caso, estas xuntasas permiten tamén outro ambiente, trasladar todo ese tipo de reclamacións de outra maneira, supón expoñerse directamente, evidentemente, á crítica da veciñanza, pero para iso estamos nos dispostos a darlle continuidade, e ademais sempre saen cuestións moi interesantes das que imos tirando para traballar no día a día. Escoitar que é fundamental, supoño que as peticións son moi realizables. A veces son pequenas cousas que son grandes impedimentos no seu día a día, pero que son cousas que se poden arranxar dun xeito doado, a gran maioría, entendo. Sí, evidentemente, non? Sempre se dá
esta particularidade que cando visitamos calquera sitio, incluso cando, neste tipo de entrevistas ou noutro tipo de foros, pois do que falamos evidentemente pois son de actuacións moito máis amplias ou vendas que xa se executaron ou outras que están en axenda e que as que destinamos a maior parte do noso traballo diario, ben para conseguir os fondos, ben para despois sacarles adiante dentro do punto de vista administrativo, pero do que falamos sobre todo neste tipo de encontros é pois daquel pequeno bache Nunca escoitou, mira, aquí está todo maravilloso, vaya para outra parroquia que aquí está, sempre hai cousas que evidentemente, sempre hai cousas que facer, claro. Pois esas pequenas actuacións que son sobre todo a Fochanca, o bache, as que máis se trasladan, e por outro lado tamén son das máis complexas de ir solventando, non? Por unha cuestión de recursos humanos, o que parece máis fácil de facer, pois algunha vez é o que máis complexo resulta, facer esa mobilización de medios para ir a determinado punto, facer esa cuestión particular. Bueno, pois finalmente vais esperando a que haxa unha serie de actuacións que les levar a cabo nunha mesma zona e acaba tardando máis do que ao mellor un desexaría, non? Pero vamos tomando nota, a libreta está, como dixo, inaugurada do pasado martes, vamos tomando nota de todo canto se nos quere trasladar e, tratamos de ir pouco a pouco resolvendo as cuestións que nos trasladan e polo menos procurar que cando fagamos a seguinte visita que non nos teñen que recordar o mesmo, non? Que percepción ten a nivel xeral e global do que percibe a resposta dos veciños e veciñas finalmente o seu traballo, que sincérese. Como comentas, non se vai a ningún destes encontros para que nos den os parabéns, eso non é o que se busca, ao contrario, sabemos o que imos, sabemos que vamos para recoller sobre todo propostas ou queixas para mellorar o día a día dos veciños. É natural que sea así e que o xente, además, as reclamacións que fai as faja ca BMS que corresponde, porque para iso estamos, efectivamente, pero creo que en todo caso xa o feito de que se celebran este tipo de xuntanzas se agradecen, os veciños ven esa cercanía que teñen que ver no conxunto dos representantes públicos, máis naqueles que estamos dirixindo e xestionando o que lles afecta máis directamente, e ademais estamos vendo, non? Que, por suposto, nós non fomos pioneiros ni moito menos neste tipo de iniciativas, si en Rianxo, pero non en outros sitios, pero estamos vendo como cada vez máis alcaldes, máis alcaldesas fan este tipo de actuacións, e eu entendo que eso é porque gústenos ou non nos guste, a xente o demanda e a xente o agradece, e eso é bo para todos. Encontros co alcalde, que como digo, hoxe mesmo xa pola tarde, o xoves tamén máis, visitando as parroquias. A nivel global, é vostede un alcalde que lle preocupa o rural ou o núcleo máis urbano, que soe ser onde se destinan máis fondos, onde un pensa que pode haber maior tipo de preocupación, que debe ser, pero o rural tamén está no seu día a día, no frente aberto de buscar solucións? A nivel global. Bueno, eu creo que non cabe dúda de que iso é así, non procuramos, por suposto, non descoidar esas zonas máis urbanas e además máis frecuentadas tanto polos veciños como polas persoas que nos visitan, como comentábamos antes. Cales son as máis habitadas? O propio núcleo, non? De Rianxo, a propia villa de Rianxo, pero queremos non centrarnos aí, quero dizer, no propio núcleo, pois efectivamente nos preocupamos e temos en marcha distintos proxectos dos que vimos falando moito nos últimos meses. Ese gran proxecto que ten que ver con recuperar a nosa fachada litoral. Estamos estes días traballando na licitación do que será unha das obras máis destacadas da legislatura, que é o cambio do sistema de iluminación de toda a vila de Rianxo, unha obra de en torno a €500.000. Quero dicir, por suposto que aquelas zonas máis pobladas están recibindo esa atención que merecen, como non podía ser de outra maneira, pero tamén e en paralelo as zonas máis periféricas, rurais, se queremos, o conxunto das nosas aldeas pois están tendo nesta legislatura, desde o meu punto de vista, unha atención moi particular, non? O nivel que estamos tendo de investimento no que ten que ver con renovación do firme dos distintos accesos, co que ten que ver con obras que se licitaron, que se executaron ou que están pendentes de licitación e execución nos próximos meses, que teñen que ver con ampliar as redes de abastecemento, con ampliar as redes de saneamento, etcétera. Eu creo que demostran que hai unha preocupación por garantir unha calidade de vida
como corresponde no conxunto das nosas aldeas. Porque non está ao 100% do Concello de Rianxo con saneamento e abastecemento a día de hoxe. Non, lamentablemente non. Queda un traballo por facer no que ten que ver coa ampliación da rede de saneamento, pero está moito máis avanzada que a rede de abastecemento. Nesta última imos aínda moi atrasados, aínda hai moito camiño por andar, pero como dixo, nese camiño vimos traballando, non? Fixemos xa, licitamos e executamos moitas obras no que vai de legislatura. Falábamos recentemente, pois, máis de 2 millóns de euros no que foi a primeira metade da legislatura, pero un camiño que sigue. Neste momento temos obras xa axudicadas que nos próximos días van estar próximas semanas van estar en execución e que teñen que ver precisamente con ese tipo de traballos, non? Vaise levar a cabo unha ampliación da rede de abastecemento na parroquia de Tarajoña, entre os núcleos de Corques e Outeiro, un investimento de aproximadamente 90.000 euros. Vaise tamén levar a cabo unha ampliación das redes de saneamento e abastecemento en Villanustre, na parroquia de Asados, por un importe superior aos 190.000 euros. Tamén en Vilas se lle dá continuidade a unha obra que xa fixemos fai un par de anos para ampliar estas mesmas redes, unha obra tamén de en torno aos 200.000 euros. En Meiquís, na parroquia de Leiro, tamén se vai facer próximamente unha obra para ampliar as redes de abastecemento e saneamento. Estamos falando de 200.000 euros. Tamén en Tronco, xa na parroquia de Rianxo, un investimento semellante para a mesma finalidade, neste caso só a rede de saneamento. Por tanto, vense facendo un investimento moi potente para ir solventando estas carencias, pero vai se dar continuidade nestas próximas semanas, porque estou falando de obras que xa están axudicadas e que se van executar próximamente, pero xa hai en previsión outras. No último plan de obras e servizos da Diputación da Coruña incluímos dúas obras tamén fundamentais que teñen que ver coa ampliación da rede de abastecemento e saneamento cara a parroquia do Araño cara a un lado, cara a parroquia de Tarajoña polo outro, a través da ASE 305, e que nos vai permitir ampliar dunha maneira moi exponencial a cobertura da rede de abastecemento no noso concello, non? Entón, bueno, ese compromiso eu creo que é evidente, pero queda moito por facer, queda moito traballo por facer. Dentro do organigrama sanitario, Santiago e Barbanza pois teñen unha unión. Que está ocurrindo no Hospital do Barbanza? Hai queixas, incluso hai xente protestando, houbo alcaldes, homólogos seus que estiveron ali nunha concentración ás 24 horas. Que ocurre? Que deficiencias se palman no sistema sanitario nese hospital, alcalde? Bueno, nos en todo caso dependemos do Hospital de Santiago. Os veciños e veciñas de Rianxo usamos o Hospital de Santiago para todas as cuestións, algo moi puntual que se nos deriva do Barbanza, pero en todo caso o que pasa no Hospital do Barbanza non é axeo ao que está pasando no outros hospitais ou ao que pasa tamén no noso centro de saúde, non? No que ademais cada mes hai protestas para demandar unha mellor atención, non? Eu creo que isto, todo canto afecta a sanidade pública, require dunha vez por todas de crear eses foros de traballo serios, con unha vontade de diálogo sincero para poñer encima da mesa as necesidades que hai e buscar esa solución, non? Pensando no noso centro de saúde e o problema fundamental que temos de persoal, de dar coberto as necesidades dos nosos veciños e veciñas. Estes días atrás, falo de memoria, en todo caso de entrevistas, non? Que escoitei na radio, estaban escollendo destinos para a promoción do MIR deste ano. Creo que nos primeiros postos ninguén escollía médico de familia. Eso algo está significando, ou en particular que as condicións de traballo que se ofertan na medicina de familia non son atractivas para as persoas que poden acceder e optan por outro tipo de saídas seguramente moito máis beneficiosas para si, non? Entón, médico de familia, recuperar esa vocación de médico de familia e ter un número de persoas a servicio da administración que sea capaz de cubrir as necesidades da población é algo elemental e algo que non se dá solucionado, pero lamentablemente o que vemos a diario, como vemos respecto de outros múltiples asuntos que nos afectan, falábamos outro día do marisqueo, é un continuo
tire a floxa entre as distintas administracións, dependendo... Houve unha protesta recentemente tamén, onde non sei se participou vostede, pero outros alcaldes da zona sí que participaron ás portas do Parlamento. Pero en todo caso o que se demanda é o mesmo. Evidentemente sabemos que hai problemas que todos temos que xestionar en determinado momento a cada un ao seu nivel, pero que se pide esa vocación de chegar a uns acordos sinceros e non utilizar de maneira partidista todo o canto a ocasión hai de facelo, non? Neste caso, pois falábamos do ámbito sanitario, tamén o que ten que ver co marisqueo. Efectivamente, participamos outro día nun debate que houve no Parlamento Galego, invitaron a asistir a ese debate, nunha proposta que presentaba, neste caso, o Bloque Nacionalista Galego. E o que sorprende, incluso para aqueles que no día a día estamos en todo este ámbito, é, pois, efectivamente, que é un asunto do que se deben derivar debates serios. O que se deriva é o famoso etimais e tratar de enfangar o debate pois con calquer tipo de acusacións. Entón, solucións poucas. Non, seguro que non hai unha única solución, ni nadie ten a verdade absoluta sobre un problema tan delicado como ese, pero en todo caso, seriedade na exposición dos argumentos e unha vocación de chegar a certos acordos. Bueno, nada máis longe, pero como dixo, non é algo que afecte só a esa cuestión, nin a da sanidade. Eu creo que é o que estamos vendo a diario en parlamentos distintos a todos os niveis, e iso é unha mala noticia porque, por un lado, impide que se acaden solucións de consenso que son necesarias en moitas destas cuestións, e por outro lado o que fai é que cada vez máis xente sinta pouco interés en todo isto que facemos. Extrapólase tamén o Concello de Rianxo? Son os plenos menos activos que ao principio? Non seguen a mesma intensidade? Bueno, sempre a intensidade, e iso é bo, non? Que esa intensidade que efectivamente, pois tamén no ámbito municipal, pois os debates teñan esa carga, esa vehemencia incluso que deben ter, porque cada un legitimamente ten que defender as súas posicións. O que deberán ter tamén, como comentaba, era esa vontade de acadar acordos, vontade de chegar a puntos en común para o beneficio de todos e de todos, non? Eso ás veces costa que se dea, porque cada un barre un pouco para sí e descoida un pouco a casa común, que é o interés xeral, non? Pero bueno. E máis no que resta de legislatura. Estamos a un ano e 15 días, ou seja, pode decir un ano. Entramos xa en tempo de campaña? Bueno, no noso caso creo que costa diferenciar, non? Porque vivimos xa a principios da legislatura momentos moi delicados, viñamos tamén dunha campaña moi intensa na que se dixeron distintas cuestións, e a partir de aí, pois, os primeiros meses da legislatura non foron nada doados, incluso, pois, estivemos en dedicación durante moito tempo, un pouco sin moita expectativa de que aquelo se estabilizara, non? Finalmente, pois, foronse dando pasos para resolver todo isto, pero xa inmediatamente, pois, superamos ese ecuador da legislatura e se parece que entramos nunha especie de pendente costa abaixo que efectivamente nos embala cara a outro ciclo electoral. No marco deso, eu supoño que nas próximas semanas pois, darán distintos anuncios, falará moito de que pasos da cada quen, cada un irá collendo posicións, pero en todo caso cada quen faja o que faja, pois que o faja con ese interés xeral que é o que debe primar. Houve un irmandamento entre Rianxo e a Estrada. Xa coñecido Padrón, non sei se ten Rianxo irmandamento con algún outro concello. Sí, temos tamén con pobo de Castela León, vale, que é o que compartimos a veneración pola Virxe de Guadalupe, porque unha unha escultura semellante a que temos na Capela de Guadalupe, unha santa, pois tamén está depositada ali neste pobo. Con Padrón coñecido, moitos os motivos, e con a Estrada. Sí, bueno, é máis recente. Con a Estrada, como xa dixen recentemente tamén, non? Incluso creo que a través destes micrófonos compartimos tamén co alcalde, con Gonzalo, pois, que entramos novos recentemente a política municipal por distintos motivos, pero sí, aí cadramos, sí. Temos además boa sintonía, en determinado momento, pois,
falando, parece-nos boa idea propoñer este irmandamento no marco, ano pasado, no marco do ano Castelao, para poñer en valor non tanto a figura de Castelao, que sempre está ben facelo, pero non tanto a figura de Castelao polo conhecemento que se ten sobre o mismo, senón tamén reivindicar a figura da súa dona, de Virxinia Pereira, para acompañar, darlle continuidade a ese ano Castelao, como dixo, poñendo foco en Virxinia, non? O propio Consello da Estrada así o está facendo, nós queríamos nos sumar a esa iniciativa, por tanto promovemos ese irmandamento que, administrativamente vai estando en marcha, e tamén, dende outro punto de vista, con iniciativas culturais, pois axiña teremos novedades tamén. O sea, que foi unha iniciativa de ambos os dous alcaldes. Coincidimos coincidimos en distintos sitios, fomos falando desta posibilidade, parecíanos o lóxico que esa unión Rianxo en común PP, algún o ve así, outro ve, pois dous alcaldes, pero ese tipo de cousas, representando os seus concellos. Ese tipo de cuestións, si como, si o que temos en conta no día a día, volvemos ao punto anterior, non? A non ser capaces a sentarnos nunha mesa simplemente por ter iso en conta, pero hai quen, nese sentido, hai quen me acusa, non? De todo tipo parece que está mal falar con uns, falar con outros, do que sea. O que está mal é que deixamos de falar co aqueles que non teñen unha visión, e que ás veces con diálogo pois fai que a túa tamén poda mudar en certo modo. O problema é cando deixamos de falar, non? Eu creo que sí, non? En todo caso, por usar este mismo exemplo, non? Con Gonzalo, co alcalde da Estrada, supoño non, estou convencido de que hai moitas cuestións que non compartimos no día a día, legitimamente, haberá outras moitas que sí, incluso por unha cuestión de idade, haberá cousas, preocupacións que teñamos encima da mesa. Quero recordar, ademais, unha entrevista recente na que, a dimensión do Consello da Estrada é moito maior nese sentido que a de Rianxo, pero falaba da súa preocupación, efectivamente, por dar servicio a moitas das aldeas, das zonas rurais do seu Consello. Pois esa preocupación tamén a podo ter eu, e seguramente as vías de solución pois tamén sea semellante, e os problemas de financiamento desas vías estou convencido que os compartimos. Ahora, noutros niveis teremos outras diferencias, non cabe dúda, pero daí neste caso, a falar de Castelao e de Virxinia, ser capaces de poñer encima da mesa un xesto simbólico de irmandamento, e a partir de aí sacar pois un programa de divulgación, de dar a ver o que foi esta figura de Virxinia a carón de Castelao, pois eu creo que, se non somos capaces a eso, entón un mal asunto. Escribides vos? Comentades así algunha xugada? Chega hasta ese punto, así, os alcaldes da vosa xeración? Sí, quero dicir... Comentades a xogada así... Ou pedides vos consello tamén, que sí, pode ser, non? Quero dicir, eu non sei, pareceme algo tan natural que non... Pero que a xente lle pode chocar, non pode ser que sí, pero... A xente lle pode chocar. Eu insisto, e ademais, nesto non cabe duda que calquera persoa lle pode chocar isto, ou incluso dentro de cando se fala con outro, pois o primeiro que un vai a ver de que ven e tal, pero vai habendo coincidindo en distintos sitios, levando a cabo distintas iniciativas, pois con as persoas, ao final somos persoas como todo o mundo, vais establecendo certas confianzas, vas vendo a persoa que hai detrás un pouco dese xestor que en determinado momento está na administración, e pois vai habendo esa relación, efectivamente, pois para falar, tomar un café ou sin problema ningún, faltaría máis, non? Hai forzas tradicionais, estatais, algunhas delas, o BNG nacionalista, que teñen xa unha ideoloxía marcada polo tempo. Rianxo en Común ten ideoloxía? Enmárcase dentro de algúns parámetros que os ointes poidan entender, pois para un lado, para outro, hasta aquí, ata lá? O municipalismo é unha ideoloxía en sí mesma? Ambas as dúas cousas, non? Creo que efectivamente, creo que temos, por suposto, uns plantexamentos que están recollidos nos estatutos, todo este tipo de cousas do propio partido, do propio grupo. En todo caso, son as mesmas persoas que o van compoñendo, as que van un pouco marcando, pois, efectivamente, o sentido da acción de goberno, e, nun sentido amplio, pois, outro tipo de iniciativas, non? O noso compromiso é que a defensa dos dereitos civis, que a conquista de novos dereitos civis no ámbito da defensa das clases máis populares, non? E ademais con esa implicación municipalista que efectivamente
non sei se é unha ideoloxía en sí mismo, en todo caso é unha preocupación ou unha cuestión transversal a todas as cuestións, e cando se fala de determinados aspectos, algún dos que antes falaba, pois é importante tamén darlle esa óptica de como todo isto se traslada á administración local, que casi en calquera cuestión, se non ten que asumir parte desa tarefa, sí que vai ter que asumir o trasladarlle aos veciños e ás veciñas o que se deriva de todo isto, non? Entón, pensar a administración, o Estado, dando unha perspectiva municipalista, reclamar que ademais teñamos voz nos distintos foros onde se toman outro tipo de decisións, e que non sexamos os últimos que nos enteramos para aplicala ou para trasladarlle aos veciños, e que reivindicar, ademais, que eu creo que é o xusto, reivindicar que xa que cada vez os concellos van asumindo máis competencias, que os concellos somos o primeiro frente de batalla casi para todo, pois que tamén teñamos un maior financiamento, ahora que se está falando moito do financiamento das comunidades, etcétera. Bueno, a ver se abrimos tamén o debate, aberto está, pero se profundizamos no debate sobre o financiamento dos concellos, eu creo que, isto é un elemento fundamental de como nós entendemos a política, e aí está, para que calquera o teste. Outro xeito de que os ointes poidan saber un pouco, dilucidar cale que a xente vota por ideoloxía, que hai moitos frentes para elexir a votación, pode ser a ideoloxía. Nun hipotético escenario dentro dun ano, Rianxo en Común podería pactar co PP, co PSOE, co BNG, sentiríase ben con calquera forza a priori nos diálogos previos? Ou hai unha liña roxa con esta formación nun principio, por principios non? No, nós hasta ahora vimos demostrando que non temos ningunha liña roxa para falar con ninguén, estaba comentando antes, pero nin no Consello nin en ningunha outra administración, non? Ali onde temos que ir a defender os nosos intereses ou a propoñer solucións, pois así o facemos, e no Consello pois están as votacións para ver que efectivamente iso é así, e que buscamos que ter o respaldo mayoritario do Pleno para sacar adiante aquilo que consideramos que é importante para o Consello, non? Que pasará daqui a un ano? É complicado sabelo. Como comentaba antes, estou convencido que nas próximas semanas haberá novedades importantes que irán un pouco clarificando todo o escenario. En todo caso, eu personalmente, o que vou facer é traballar desde xa para manter a alcaldía de Rianxo daqui a un ano, e para facelo aspirando a dúas cuestións. Por un lado, contar cunha maioría absoluta para poder desenvolver o programa e o proxecto que temos para Rianxo. É certo que, ainda estando en minoría, relataba antes unha serie de actuacións, outras que evidentemente non dá tempo a facelo, pero eu creo que o traballo que se desenvolveu durante estes anos en minoría foi un traballo importante, pero non cabe dúda que a capacidade de ter esa maioría absoluta para facelo cunha maior lixeireza, facelo cunha maior dilixencia, pois é o que vamos a aspirar, non? E facelo ademais garantindo que unha serie de compromisos, unha serie de retos que temos encima da mesa, por fin se van ver materializados na propia legislatura. Por tanto, con esos dous horizontes é cos que vamos traballar para que sea así, para materializalos daqui a un ano. Se non ocorre esa maioría, que desexa o alcalde, como é evidente o seu equipo de goberno, diálogo con todas as forzas. Diálogo, traballo e a propoñer o mellor para o interés xeral. Pois Julián Bustelo, alcalde de Rianxo, graciñas por vir, esgotouse o noso tempo, algúns asuntos que empezamos por ese reclamo de visita que é obrigada o Concello de Rianxo para disfrutar, agora que veremos tamén chego o tempo, e rematamos pois facendo un pouco de cábalas co que vai do que pode ocurrir, os escenarios que se poden abrir dentro dun ano cando cheguen as eleccións municipais. Graciñas, alcalde. Moitas grazas a vos, como sempre, e además me permite, xa que estou aquí, desexarvos moi boas festas, e tamén os meus parabéns á familia do Obradoiro por ese merecido ascenso, e parabéns particularmente a ti, Álvaro, polo traballo desenvolvemento este ano, que además creo que lle deste sorte. Moitísimas gracias. Sí, díxome alguén por ali, alguén da comitiva do Obrado está, me dixo, desde que estás de speaker perdimos moi poucos partidos. Bueno, pois o gallasis así esa racha. Graciñas, ata a próxima. Ata a próxima.